Deporte para todos. Isto é o que ofrecen os Xogos Deportivos de Esportur Galicia que comezaron esta mañá en Espourense e que continuarán ata o sábado 24 de maio ás 8 da tarde, convertindo o recinto feiral nunha cancha polideportiva na que conviven deportistas con e sen diversidade funcional. En calquera das 4 provincias, en calquera das comarcas de Galicia temos moitos recursos nos que se pode combinar o turismo e o deporte. Somos seguramente unha das comunidades nas que máis podemos sacar peito neste sentido. E esta feira que xa leva anos celebrándose, pois é un bo exemplo do que se pode facer. Este ano, ademais, damos un paso adiante e falamos do deporte inclusivo. Eu creo que Galicia tamén isto é unha das comunidades que máis ten apostado por ese deporte inclusivo. O obxectivo é converterse nun escaparate para as federacións deportivas de toda a comunidade que aproveitarán a súa presenza en Esportur para promocionarse organizando distintas exhibicións, adestramentos e clases abertas para os visitantes. Federacións e clubs deportivos están a compartir con distintas asociacións de persoas con diversidade funcional ou pertencentes a distintos colectivos sociais. Esta 8ª edición de Esportur Galicia, Salón do Deporte e Turismo Activo, é especial porque separa a parte práctica e participativa da compoñente profesional. Este sábado, ademais, disputarase varias copas de putación como a de balonmán, roller cross ou voleibol.